planeta, chamámoslo Terra. É un gran globo que flota no espazo onde vivimos. Moi bo día a todos e a todas, desde a Radio Fábrica de Poetas, na biblioteca do ex-poeta Díaz Castro. Así comeza o libro Nos estamos aquí, de Oliver Jeffers. Que ven que nos atopaches, porque o espazo é moi grande. Hai moito que ver e que facer na Terra. Así que, para comenzar, imos dar unha voltiña. Ei, agarda, estamos na Radio Fábrica de Poetas e hoxe facemos este programa especial de novembro, mes das ciencias en galego. Sempre dedicamos un tempo ás mascotas, ás que temos e ás que nos gustaría ter. A nosa criñanza coida moito delas e disfruta da súa compañía. Hoxe na sección de mascotas, el dor vai ler o poema a copa. Pensou que acabaría por fin con todas as topas da horta, con veneno, o sallo, o gato, as armadillas. Entrou na casa e sorriu. Entón viu como unha toupa asomaba a cabeza polo ecran do telemóvel. Na sección de datos meteorolóxicos de emergencia preguntamos que teñen que ver con o cambio climático. Damos paso a Emanuel e a Hugo, que non lo contan co lectura do libro de María Martínez e Luisa Martínez. As vacas son animais herbívoros que se alimentan de pasto de forma natural. Arrincan a erva e removen varias veces ata que tragan. Teñen 4 estómagos conectados entre sí. O primeiro deles chamase rume. E nel habitan 250 especies de bacterias. Un grande ecosistema de tamaño microscópico. Cando a erva mastiga chega ao rume, os millóns de bacterias que aí se encontran empezan a traballar sobre ela descomponéndoa, é dicir, dividindoa en anacos pequenos, máis pequenos. Mediante este proceso, obtenen o seu propio alimento, que liberan compostos que a vaca utiliza como fonte de enerxía, e ademais desprenden gas metano. Pero ainda que o mes da ciencia en galego, hoxe non nos esquecemos de dar os parabéns aos veciños e veciñas que cumpriron os anos este mes. Hoxe felicitamos a Daniel, que estivo emigrado con súa muller moitos anos en Alemania. Actualmente veciños de Traspárgalo. Para él, hoxe o poema de Xosé María Díaz Castro. Erva pequeña, que con medo su rey so sol que vai nascendo en moreno sin ti. Por que de ser pequeno te me avergonzas ti? O universo sería máis pequeno sin ti.